O alcalde de Ourense, sempre preocupado polas cousas importantes, comunicou a través do blog da área de comercio que o 3 de agosto comezará a colocación da infraestructura precisa para a instalación das luces de Nadal. Sí, o 3 de agosto, que logo todos son presas. Unha consulta rápida á hemeroteca, a kriptonita do alcalde, fainos lembrar que o ano pasado as luces non estiveron colocadas na súa totalidade ata días antes da Noiteboa, logo de varios aprazamentos. Inicialmente a inauguración tería lugar o día 27 de novembro, pero aprazouse coa excusa da pandemia. A seguinte data prevista pro acendido foi o 5 de decembro, pero, en palabras do alcalde, hubo complicaciones burocráticas e técnicas en alguna concejalía. A ver que me aclare. Se o 27 de novembro non se puido acender pola pandemia, como é que o 5 de decembro non se puideron acender por problemas burocráticos cos pregos administrativos e estas cousas? Pero iso significa que o alcalde mentiu o 27 de novembro. Pero non pode ser. O alcalde de Ourense non minte nunca. Todo parece indicar que o que realmente pasou foi que, daquela, cando o alcalde levaba aproximadamente 1 ano e medio no cargo, non tivera tempo suficiente para aprender os prazos dos procedementos administrativos. Ser alcalde é moi difícil. Finalmente, o acendido oficial das luces na zona bella e zonas céntricas tivo lugar o 11 de decembro. Este ano, segundo informa o Concello, o acendido oficial terá lugar o día 3 de decembro, porque acendelas en novembro, como fan outros concellos que teñen unhas luces modestas, como Vigo, desvirtúa e satura o efecto do Nadal. En que quedamos? O ano pasado quería facelo o 27 de novembro. Foi todo pola nosa banda. Seguiremos informando. Pórtense ben, que senón logo non hai regalos.